Algunha cousa así, algunha cousa, unhas cousas que chamaban caselos, que utilizaban para reventar os graos. É o único recordo que teño de remedios así caseiros, porque o resto era o médico que era un primo Roca, era o médico da miña casa, e era chamaba, bueno, que pasa algo pequeno, tose tal, primo Roca. Pois o caselo, pois agora lamento non recordar porque eu sabía o nome latino, pero é unha planta que se collía, pois por exemplo nas beiras da muralla había esa planta e tiña vamos, unha folla, que era o que se utilizaba, unha folla que formaba así como unha especie de cunca, e esa cunca facíase como un esplasto en riba dos graos dos forúnculos e facía que se reventasen. Da radio tamén, de sempre, pero teño un cariño especial coa radio, porque meu pai era moi aficionado a escoitar a radio, e escoitaba pois radios prohibidas, e eu pois teño o recordo ese de coa orella pegada á radio, a radio moi baixiña, e que baixaba un veciño, que era un médico que vivía no piso de arriba, baixaba que el traía unha radio debaixo do brazo por si acaso a de meu pai non daba abasto. E ali pois escoitábamos, pois recordo de escoitar a radio, recordo precisamente unha emisión da BBC falando da morte de Manuel de Falla. Eu xa daquela tiña certa afición coa música, e escoitar, pois eso, a música de Manuel de Falla, creo que daquela por primeira vez, e saber que existía ese músico e que morría ali en Londres, me parece que morreu. Estou falando dos anos 40, non? Eu creo que non había así un locutor senlleiro, non? En Radio Lugo, pois unhas emisións que eran moi celebradas, que era a música dedicada, non? Os discos dedicados, pois duraba máis a dedicatoria co disco ás veces, non? Porque había unha retaíla de persoas ás que se dedicaba o disco, entón estaba un agardando para escoitar o disco, escoitando unha serie de nomes seguidos. Non, escoitaba, na miña casa escoitábase moito a radio, sí. E, bueno, mesmo eu cando me fun a Madrid, pois levei unha radio de galena, que era vamos, un aparato, unha cousa preciosa. E además que para un neno resultaba case imposible que aquelo puidera escoitarse algo con aquelo. Bueno, pois teño quedado dormido moitas veces cos auriculares da radio galena posta. Sí, os primeiros contactos co cine, sí, moi importantes tamén, e os cines de Lugo, o Cine España, o Central Cinema, o Kursaal, todos eses cines, claro, están cargados de lembranzas, non? Para min asociados moitas veces tamén á música, a películas, As zapatillas rojas, por exemplo, recordo unha película que me impactara moitísimo, películas dedicadas a Rachmaninoff, outra película dedicada a Schumann e tal. Isto recordaba moito esas películas porque inicioume a min no amor á música. E, desde logo, o cine tiña unha gran importancia naquel momento porque era unha evasión. Os tempos dos 40 era unha vida moi triste en Lugo. Cando eu me fui a Madrid, eu tiña a imaxen de dir: "Non volvo a Lugo nunca", porque o Lugo aquel era tristísimo. Non había luz, non había iluminación nas rúas prácticamente, e ademais a néboa baixaba e quedábase 20 días con nós. Entón a tristura era enorme. Eu quería luz, quería máis alegría, e tal, e cando cheguei a Madrid e vin a luz e a alegría, dixen: "Eu a Lugo non volvo". E volvín, e aquí estou. Sí, o meu pai, digamos, era caminero, despois era capataz de carreteras, fixo moitas das carreteras por o sur da provincia de Lugo, porque era da Diputación, ele era empleado da Diputación, e despois moitas das carreteras que se fixo, moitas das carreteras que se proyectaron, e pois as delineou il, sin cobrar nada, e eu axudei a delinear algunhas carreteras, iba coas bandeirolas, e ademais me lembro, por exemplo, unha vez que veo o ingeniero don Senén preguntando por meu pai e preguntou por a casa do Xastre. A mí me parecía moi mal que me chamaran Xastre. O meu avó era xastre e o meu pai era caminero, e como dicían, sete xastres fan un home, e collín e apedreei o coche da Diputación e o ingeniero. Eu traballei do campo de pequeno, eu teño un libro que eu tamén fun coas vacas, donde conta esas cousas, todas. Rememoro aqueles anos e estou moi orgulloso da cousa por dúas cousas. Houbo unha señora, a María do Gaiteiro, que aos 2 meses de publicar o libro me deu un abrazo enchantada e me dixo: "Gracias, Alfonsiño, por facer este libro por nós. Este é o noso libro". E outra cousa que era, eu despois caseime, e o meu sogro era da Limia, e claro, o meu sogro conoceume como un periodista, e cando leu ese libro, claro, falábamos dos traballos do campo, e el pensaba que eu tocaba de oídas. Eu decía: "No, eu seguei, rocei, etcétera, etcétera". E cando leu ese libro, díxolle á súa filla, a miña muller: "A verdade é que este foi un traballador, este é un labrego, aunque sea un periodista". Eu deso tamén estou orgulloso, non? Era o que máis me gustaba, non? Participei e mantuven os traballos, ou ainda os manteño, a último ano que fomos a limpar o rego da rega de Río Pedroso antes de facer a concentración parcelaria, que despois eso botou no toda couso, pois convoquei aos veciños, comprei a carne, fixamos unha churrascada, e aínda fomos os vellos e os rapaces e os fillos que estaban en couso, e limpamos 2 quilómetros de rego que traballei como un animal, tuven que estar 2 días despois, pero baldado, pero trouxemos outra vez a auga por medio das airas, e collemos unha aira e fixemos a aira outra vez como fora pa mallar con merda, levei os rapaces novos, os meus sobriños que son sevillanos, a coller as merda da vacas e tripamos as merdas ali da aira cos pés, e aquilo para mí foi maravilloso. E non che digo por meus sobriños, non? E para a xente que eran fillos de xente que se criou ali que nunca tal viran, non? E trouxemos a auga como a traíamos antes e axudou todo o mundo, non? Pois eso hai exactamente 22 anos. Despois veu a concentración parcelaria, que foi dali da zona sur a primeira que veu, e que impulsei eu. Non sei se foi boa, se foi mala, hoxe é boa, porque, digamos, da miña aldea, que eran 25 casas, non queda hoxe unha vaca. Non queda unha vaca. E eso é, digamos, e cando vas ali, eu veño moito, porque ainda viven os meus pais, e o que boto en falta, pois, é a xente. E a xente é eso, de ir entrar a unha casa, entrar a outra, sin chamar a calquera hora, esa relación que tiñas. Claro, a xente que ven da fora, pois non o entende, pero xente que despois que veo, e mesmo xornalistas que viñan á miña casa, pois entendió: "No, ahora vamos tomar unha aquí tal, Amador, vamos aquí a ver que viño tes hoxe, a ver tal, oi, tal, non sei que, a ver, vamos tal". Eso é un mundo que se vai, que se perde, que algúns nos obstinamos a que non se perda, e que, bueno, non digo que sea mellor ou peor, pero é o noso mundo. É un mundo diferente. Yo creo que no es Lugo, está España entera, el mundo entero, en una fase de falta de educación, de falta de respeto y de falta de todo, o sea que no somos Lugo. A lo mejor Lugo quizás sea de las que menos tengan precisamente ese defecto, porque las gentes todavía nos respetamos, todavía nos saludamos como personas. En general es que es tremendo todo. No pienso en Lugo, Lugo veo una ciudad pacífica y correcta y además tiene un encanto, que al no ser muy grande nos conocemos muchísima gente, nos queremos muchísima gente y nos respetamos muchísima gente. Y eso es lo mejor que podemos tener en una ciudad. Mi padre era un ser maravilloso. Fíjate, te voy a contar una anécdota. Cuando yo nací en el 30 y mi padre murió en el 36. Las hermanas de mi padre vivían en Baamonde. Mi abuelo era médico de Baamonde. Y entonces la avisa, no sé cómo las avisaría. Y supongo que por el coche, yo qué sé, por el coche de línea o por algo así. Y esta tía mía vino corriendo, la hermana de mi padre, vino enseguida para conocerme. Y se encontró con mi padre por el Círculo de las Artes. Y dijo: "¿Pero dónde vas, Jesús, tan alocado?". Dice: "¿Dónde voy a ir? A decirle a mis amigos que ha nacido la niña más guapa del mundo". Ese era mi padre, ¿sabes? Que yo me parezco mucho de carácter en ese aspecto. Mi madre era una mujer mucho más reposada, no perdía las formas por nada. Yo que sé, era una persona sumamente educada. Mi madre se había educado en las esclavas de Sagrado Corazón en Salamanca, la había llevado su abuelo. Y era una mujer, pues, muy sibarita de todo. Después, fíjate, las esclavas fue una cosa que siguió de generación, porque luego mis hermanas, cuando ya nos fuimos a vivir a Madrid, estuvieron también en las esclavas. Y yo hice la primera comunión en las esclavas en Salamanca, que, por cierto, no sabéis el apuro que pasé tan horroroso. Era el mes de septiembre. Claro, los tiempos, económicamente, mi madre acaba de quedar viuda, pasado una guerra, pues no estaban así muy bollantes. Entonces mi madre, como era septiembre, pues pienso que dijo: "Bueno, ya unos zapatos blancos comprarle ahora no merece la pena". Y entonces los tiñó. La mala suerte, que llovió. Y no te puedes imaginar que primera comunión pasé mirando los zapatos que se ponían a dos colores. Fue horroroso, es uno de los recuerdos que tengo de horror. Ese y otro que también ha sido horroroso porque ha sido como una pedrada que me cayó para toda mi vida. Salimos de Salamanca a Madrid y al pasar por lo que eso era la parte universitaria, que estaba el Museo de Goya, la Casa de Goya. Y entonces uno de los que iban en el coche dijo: "Qué horror, fíjate cómo ha quedado la Casa de Goya". Y yo, que iba con la nariz pegada al cristal, dijo: "¿Y en qué piso vivía?". Bueno, no te quiero contar. Eso ha sido, pues, como llevar un saco encima toda mi vida, porque me lo han estado recordando durante años. Una vergüenza. Mi padre no podía vivir sin amigos, ¿eh?, sin tener gente en casa. Era un hombre abierto a todo. Después era un hombre, no lo sé, amante de todo, defensor de todo. Realmente yo lo tengo como un ídolo. Y fíjate que ya te digo que tenía, pues fíjate, murió en noviembre y yo cumplí los 6 años en octubre, quiero decirte que acaba de cumplir los años, pero te queda siempre grabada esa imagen. Sí. Vamos, yo de la calle del Miño no recuerdo absolutamente nada, porque me cambiaron cuando tenía 3 años y yo no recuerdo. Mi hermano recuerda un coche que tenía mi padre, un Ford, y nunca recuerdo eso, recuerdo el siguiente que tuve ya cuando tenía 5 o 6 años. Pero de la calle del Miño no, pero la calle de la Reina sí. Era una casa que ahora desapareció con una gran galería, respetando un trozo grande de tejado, daba a la calle de la Reina de Santo Domingo, amplia, y tenía de todo. Y recuerdo, bueno, pues sin recordar una cosa especial, pero sí recuerdo. Y recuerdo cuando fui a mi padre al decían que, asustados, que le tiña unha cousa que fala. E o señor trae unha cousa que fala, tamén cuando eran as radios aquellas portátiles. Pero pouco recuerdo, porque la radio estaba en la calle siempre, o estudiando o jugando en la calle. Uf, pues jugábamos mucho al fútbol en las cuestas del parque, un deporte que era un desastre. Decía siempre, cuando me preguntaban, que jugaba de medio estorbo, porque me colocaba en el sitio en el que no había nadie. Jugaba con Palacios, que fue después jugador del Deportivo Lugo, los hermanos Sánchez, Rodríguez, en fin, todos jugaban mejor que yo. En cambio, la bicicleta, que sí me gustaba mucho, sí que era muy bueno. Bajaba cuestas sin tocar el manillar, me circulaba kilómetros y kilómetros andando, y me gustaba. Pero el fútbol me gustaba mucho, pero un desastre. Un desastre. Después el río, la natación, eso sí, en verano, pues bajábamos al río, y en invierno. Recuerdo una vez que nos bañamos el día de Navidad, nos tiramos en un grupo, pasamos un frío del demonio, allí donde estaba la playa, y bah, me gustaba mucho bañarme también, nadar. Y después andar, caminar por la aldea, pues cogimos la bicicleta, nos íbamos al río a bañar, claro. Estábamos todo el día haciendo deporte, en verano, pero en invierno, pues la bicicleta y el fútbol más que nada. Pues muy malo, porque fui, claro, me gustó, me gustaba mucho cuando empecé a ir, y entonces casi me envicié, y en aquel entonces yo tenía un profesor particular, vamos, tenía muchos alumnos, pero vamos, se llamaba Royce, Y empecé a ir y ya dejé de ir a clase. Veía cuatro películas diarias aquí en el Círculo, y en España, y entonces, esta Monumental. Y entonces un día mi padre le dijo que no iba a clases, que a ver qué pasaba. Y mi padre pues se enteró, aparte que me dio un bofetón que me tiró al suelo, pues dejé de ir, pero me gustaba mucho. Y recuerdo todas aquellas películas, bueno, estaba enviciado. Y me gustó siempre el cine. Ahora, en cambio, hace años que casi no voy. Pues empecé a fumar a los 14 o 15 años, fumé como un desgraciado muchísimo, y cuando estudiando ya medicina en Salamanca fui a consultarme con el catedrático que había en aquel entonces de patología general, el doctor Querol, que era un gran médico, y me dijo que no me molestara en estudiar porque yo no iba a terminar la carrera. Me dijo: "Usted se muere antes". Entonces, claro, me asustó, dejé de fumar. Estuve 3 o 4 años sin fumar y me puse como un toro, pero volví a empezar a fumar y entonces eran como 60 pitillos diarios, una barbaridad. Y al final ya lo quise dejar, quise fumar en cachimba, pero me quemaba la lengua y entonces pues pasé a los puros, empecé a fumar puros. Decía: "Dos o tres puritos ya no me van a hacer nada". Pero cuando me di cuenta me estaba fumando dos cajas diarias de puros habanos y tal. Yo cuando estaba ejerciendo en Lugo, todo el mundo venía con cajas de puros, porque como era, me querían hacer un regalo, como me venían siempre fumando. Y estuve fumando pues alrededor de 20, 25 puros años, hasta que en una ocasión fui a hacer un curso a Barcelona, y estábamos metidos en rayos todo el día, toda la mañana, y allí no se podía fumar. Entonces dejé de fumar allí. Y dije: "Pues si no fumo aquí, no fumo en casa". Y lo dejé, y lo dejé, y lo dejé hace 30 años. Y estaba otra vez tosiendo, y ahora estoy nuevo. A Fonsagrada ás feiras de setiembre, que hacían moitas, bueno, moitos días, feira, o día 1, o día 7, e o 8, e o 9, e o 10, hasta o 12. Sí, había moi buenas orquestas e buenas verbenas. Sí, daquela sí. Medrou moito Fonsagrada, pero xente hai pouca. Cando veo a luz eléctrica, vai a alegría. E a televisión, a radio, pero ali non tiñamos nada. Alumábamos coa luz de carburo, con candil de carburo e con candil de gas. Hacíamos unha con algodón, hacíamos así como cuerdiña así, la metíamos por un tubo del candil e despois metíamos ali, metíamos ali gas, e tapábamos, le poníamos fuego e andábamos hasta con el na cabeza dando ás vacas. Sí, cando a primeira noite que veu luz non nos apetecía deitarnos. Queríamos estar de pé para aproveitar a luz, que alegría, Dios mío. Sí, diría 7 ou 8 años. Sí. E os que morreron se levantaran hoy a cabeza e viran o que hai hoy. Empezaron con as horas, desde as 7 da tarde hasta as 12 ou por aí. Despois, sí, despois xa eran máis luz, xa teníamos luz todos os días, xa queríamos encender, encendíamola cando nos facía falta, senón non, porque había que pagala e era daquela máis, había menos diñeiro que hoy, aunque hoy tamén está todo caro, pero daquela non había de que sacar, non había de que sacar nada. Es que dun xatín que se vendía por aí. Na casa éramos unha irmá, éramos dúas, e mis padres. Non éramos máis, cuatro. Antes, caldo e arroz, e por aí, así filloas, pero non se hacía como agora. Agora se come mucho mejor. Había mucha pobreza, mucha miseria. Cando vimos a televisión, ali un señor foi, trouxe unha vitrola e puñía, e dicíamos: "Ai", xa íbamos todos escoitar, xa era unha festa polas noites. Pois apareceu a televisión. Daquela estaba moi bonita, porque había moi bons cantantes, e estaba moi ben a televisión, mellor que agora. Agora hai máis. Agora non me gusta tanto, porque hai mucha trangallada. Aprenderonme a ler e a escribir un pouco. As catro reglas non sei. Dun Gasús, era galego, era aquí de Lugo. A filla del foi inspectora que despois tolleuse, unha filla que tiña sola. E a muller del era Nadal entre nosotros. Iso. E a filla dela foi inspectora aquí na Radio de Lugo. E andaba tolleita. Facíamos carros de nabos, e que era o que vi. O carro era a cabeza dun nabo, cabeza do fondo, donde dai a nabiza, donde dai o grelo. E arrancábamos a cabeza e había así que eran largas. Entonces, collíamos, facíamos as rodas na beira e despois ao centro quitábamos ese pedazo e quitábamos un cacho e entonces facíamos o chedeiro. E despois metíamos como uns garabullos, un pauciño dun lado e do outro, pero aquel non podía con outros, porque aquel esmagábase, pero esmagábase aquel e preparábase outro. E despois xa tiñamos ocios, que xa empezou a vir ali un trator vello, non sei onde veu, daqueles. E despois tamén queríamos facer parecido a cousas desas, facíamos as galladas desas, era o que facíamos, os pequenos eran as galladas desas, e ás veces pegábamos, e despois agarrabámonos e volvíámonos querer, máis queridos que nunca. E algúns se quedaban, levaban un chinchón, e entón despois outros quitábamos e quitábamos, pero chegaba como un a casa, non era? Con chinchón, quen che deu fulano? E o que o dera, estaba temblando co padre. Eu tamén se... Na, eu ainda non era moi melino, eu ainda levaba algunhas. Que eu melino así, melino non, nunca fun. E era o noso juego que tiñamos. E despois ir a unhas penas, e levábamos unha tabla, unhas penas que eran pendientes. E levábamos unha tabla e puñámonos na tabla. Cando dábamos cuenta, o pantalón tiñamos rachado detrás. Que ás veces escapabas a tabla, entón xa estaba no medio da pena e había que baixar hasta o último. E chegábamos en baixo, e cando nos dábamos cuenta, porque había pantalóns daqueles que os facían de estopa. Facían do liño. Tecían o liño e facían e pintábano. E era duro, que o liño era moi duro. Entón, despois, ao poder de baixar, cando damos cuenta, chegamos á casa, entonces, mano dura. Pois na coira mano o resto. E a mí sempre me gustaron estos. E canto máis trastes son, máis me gusta. E aí, si, era a vida nosa, non sabe? Había que traballar na casa. Pero eu, coas pequenas, dicíanme: "Oiches, vai tal cousa, vai ali, séntate ali e miras para aquela vaca que non se bote por aquel buqueiro, poste no buqueiro", que senón deixaba comer unha horta. O pequeno enredábase así no suelo con calquera tal, e a vaca mentes miraba para un, porque as vacas son listas tamén, o ganado é listo. Entón miraba para un que o pequeno estaba enredado e iba a comer un par de coles, que chamábamos nosotros, coles de horta. E entón, despois, quen tal, e quen cual, e foi eu que estábamos achando, estábamos tal, e dixen: "Non nos damos cuenta", tal. A mí nunca a culpa me botaba. Que nese caso, mis hermanas fueron la gloria. Mucho Bob de Glané, con aquellas impecables noches del sábado. Me acuerdo que decía, como decía, de todos y para todos, miscelánea de curiosidades hilvanadas a golpe de gong, para todas aquellas familias que nos escuchan en la noche sin prisas del sábado. Siempre empezaba, una cosa así parecía y a mí me hacía mucha gracia. Y luego empezaba a contar, a contar, a contar y a presentar gente que cantaba. En fin, era muy entretenido. Pues yo creo que sí que me acuerdo. Era alguna película de Stanley Oliver, el gordo y el flaco, como decíamos. Y me reía muchísimo, eso sí que me gustaba. Non, foi Sarria. Foi Sarria, que era moi pequeña. E a Lugo tamén veníamos algunhas veces, cando había películas buenas ou unha compañía de teatro que venía, pois nos acercábamos a Lugo, como tamén algún baile, aquí quedaban unas cenas en el casino e en el círculo, que había que venir de etiqueta, e veníamos con uns cuantos amigos e un hermano siempre, en un coche, e veníamos al baile. E lo pasábamos moi bien, eran unos bailes moi animados. Claro, moi distinto ao que veo agora bailando suelto. E todo eso non. Oh, pero me acuerdo de Armando Calvo, de Rafael Durán, de las, yo qué sé, eso ya muy atrás, pero después de estos más cerca también me acuerdo de muchos. Pero sí, estaba muy al día en todo eso. Más que los estudios. La Unión, sí, la Unión era el punto de reunión de todos. Según íbamos saliendo, ya íbamos para la Unión, allí nos reunimos unos grupos grandes y estábamos de cháchara y luego bailábamos unas piezas al final y otras veces las verbenas que había extraordinarias, pues eran muy buenas, muy animadas. Iba muchísima gente de Lugo, venían de Ferrol. Yo tenía un hermano de Ferrol que traía una pandilla, que no le digo, de los animados que eran y lo bien que lo pasaban todos. Las de San Juan, la de los Remedios, que era la fiesta de los Remedios, luego la verbena de la Unión, los bailes de fin de año, los de carnavales, y en el casino también. Por esas mismas fechas también había en el casino de Sarria, que ya murió hace muchos años. Sí, también íbamos al Santiago de la Vega, íbamos a los Remedios, veníamos al San Froilán, y yo qué sé, todo lo que podía y me dejaban, que de aquella la vida era mucho más retraída que ahora.